A sé da UNED de Lalín acollerá o 23 e 24 de abril as terceiras xornadas de comercialización agroalimentaria, centradas este ano na comercialización dos produtos de porcino. E como a través de procesos de innovación e de diferenciación de produto, pois poden mellorar o valor engadido dos seus produtos e tamén analizar cales van a ser as tendencias de desenvolvemento futuro do sector. Na xornada xa inscritas alrededor de 70 persoas, dende produtores de porcino ata matadoiros, comercializadores e industrias. Todos eles pertencentes a un sector en crecemento como é o porcino, que, como a tantos outros, está máis experimentado na produción que na venda. A subida dos pensos, os canais de comercialización cada vez máis concentrados, a industria. Entón, desas cosas hai que debatir. Como podemos facer para que o que costa tanto traballo teña un valor no mercado, como chegar a él, como diferenciarnos.